están dictaminadas para aprobación definitiva, pido por favor silencio. Do plan especial do Porto do Grobeiro. Tendo en conta que esta proposta non foi dictaminada no seu momento en Xunta, en comisión informativa, votamos primeiro a inclusión na orde do día e a continuación pasamos ao debate. ¿Votos a favor da inclusión? ¿En contra? Bien. No, pero si sale algo de... Sería igual. Votaríamos igual y pasaría igual que antes. Pasamos a su nueva votación. Por favor, o mantemos el orden o nos obligarán a tener que tomar otras medidas. El pueblo fuera. Vale. Exactamente. Bueno. Por favor, educación por lo menos. Pasamos a entonces al debate de orden do día y trátase de aprobación del plan especial do Porto do Grove. E bueno, nin que decirte en que a concentración de servicios que neste espacio que este espacio conta por fai necesaria unha ordenación adecuada, ademais de que estamos obrigados por lei a tela, non? E máis alá de debatir neste momento si cada un destes servicios, porque a maioría deles, non, a gran maioría, prácticamente todos levan nestes lugares por moitos anos, pois máis alá de si están ben, mal ou regular ubicados, o certo é que están aí dende fai, o que decía, moitos anos, e o razonable é que ademais de ordenar este espacio lle demos cobertura xurídica a todos eles, que neste momento están nunha situación de total alegalidade. Os objetivos son ter unha clara, funcional e eficaz ordenación das distintas actividades que se producen nese espacio e evitar as interferencias que en moitas ocasións se deron entre eles. Coordinar as actuacións, por outra parte, entre o Concello e o organismo Portos para eliminar calquera afección negativa e, sin embargo, potenciar os plans e proxectos que afecten a ambos neste lugar. Contar, ademais, co tratamento normativo necesario que regule o existente e permita crecer no futuro si estas administracións, lóxicamente, o consideran necesario. A boa xestión deses espacios e os usos nunha zona de tanta concentración de actividades e, por tanto, de intereses, ten que estar necesariamente regulada como se ten demostrado ao largo destes anos. A actividade principal que a pesqueira é o todo o relacionado con ela, dende a propia subasta dos produtos na lonxa ata a venta de produtos no mercado, hasta a varada de embarcacións ou pasando incluso polos servicios de oficinas e moitos máis. Sin embargo, dependendo uns de outros, deronse nestes anos por situacións de conflito que é necesario ter reguladas. E hai casos e exemplos de abondo que podríamos citar, non? A convivencia neste sector con outro tamén importantísimo como é o da pasaxe, con flotas que son totalmente distintas, con usos das instalacións e dos servicios tamén distintas, deben ser para nós, os que as ofrecemos, e para os visitantes, que son os que a reciben, e os usuarios, mariñeiros e toda a xente que fai a súa, que leva a cabo a súa actividade no mundo, no mar, teñen que ser complementarias e non se poden enfrentar. E isto consíguese con unha adecuada ordenación. Recóllese no documento
todo o que existe neste momento e de acordo aos usos que se lle está dando nos últimos anos. Simplemente, con este documento, todo ele queda recollido de forma legal e incluso pois, instalacións que nestes momentos teñen problemas de todo tipo, algúns incluso de licencias e demais, lógicamente quedan amparados e recollidos. Pode e fará tamén, poderá afrontar no futuro actuacións que se entendan necesarias. As previstas neste documento, evidentemente, xa non terán problema, e outras, si as administracións, tanto portos como o Concello, consideran que necesitan algún momento actuar, o documento, lógicamente, queda aberto para facer as modificacións necesarias e así poder actuar, cousa que non sucede nestes momentos. Por lo tanto, sometémoslo á consideración de todos vostedes e solicitamos o seu apoio tamén. Señora Mers. Bueno, para continuar co trámite deste pleno, o Goberno Municipal volve a intentarnos meter con calzador pois unha das súas xogarretas. Se no anterior metíamos ese regalo que é a concesión, o señor Bea olvidouse antes comentar que aparte dos 25.000 euros que debería poñer o Concello en caso de non chegar ao número de clientes estimados, os veciños do Brode, que son tamén os que poñen esos 25.000 euros cos seus impostos, tamén teñen que pagar unha taxa, polo tanto, o costo dos veciños do Brode é moito maior. Pero, bueno, ciñéndonos ao tema, isto é unha nova xogarreta. O que nos traiose aquí o goberno municipal a aprobación non é un plan de ordenación do Porto do Brode. O que nos trae hoxe aquí o goberno a aprobación é un procedimento administrativo que lles fai falta para poder dar cumprido o capricho da instalación en suelo non municipal dunha obra para a cal non existe a financiación nin tan sequera da metade. O señor alcalde está nos falando aquí de que isto, bueno, para ordenar os usos portuarios, de que se contemplan os usos dados actualmente. Bueno, revisando a documentación, non parece ser que o que acaba de expoñer o señor alcalde sexa certo. Por lo tanto, bueno, señor alcalde, meterme o pleno é unha cousa bastante grave. Pedía a vostede ante respeto, eu tamén pido que vostede respete non solamente a esta corporación, senón os veciños do Brode. Na documentación vemos como se expoñen as concesións que existen actualmente por portos de Galicia a distintas entidades públicas e privadas deste término municipal, nas instalacións portuarias, como pode ser o Concello ou a Cofradía de Pescadores, que son os que teñen un maior número de concesión destes terrenos, tamén hai particulares, e vemos como na nova ordenación non aparece ninguna sola desas concesións reflexadas. O que sí aparece é como edificable toda a Praza do Corvo, incluídos os xardins, a plaza que está en frente deste Concello, eso sí que aparece nesta ordenación do porto. Non aparece ni unha sola mellora para os usuarios do Porto do Brode. Algo terá que dicir a concelleira de Mar o respecto, non, señora Filgueira? Porque, home, eu recordo que cando formaba parte do goberno municipal, pois eran moitas as demandas dos usuarios do Porto do Brode, pois para que se solventasen distintas demandas bueno, que o uso desta instalación portuaria pois non estaba cubrindo, que pasou en todo este tempo para que de repente non existan demandas dos usuarios do Porto do Brode para que non se contemple ninguna destas na ordenación portuaria.
Como adiantamos un comunicado esta semana, a Esquerda Unida, este plan de ordenación parécenos un puro pelotazo. Un pelotazo que permite a edificación dos xardins e plazas públicas que están situadas en zona portuaria. Por certo, que teñen que dicir os membros do goberno que votaron a favor da desafección dos terrenos urbanos que hoxe en día son zona portuaria do Porto do Grove? Porque quero recordar que foi unha moción presentada polo señor Bea García, aprobada por unanimidade de toda a corporación, para que se desafectasen esos terrenos. Que pasa con esa demanda de desafección destos terrenos de portuarios? Abandonou o goberno xa esa loita para que o Concello do Grove e os veciños do Grove non teñamos que estar soportando taxas por uso de suelo portuario por máis anos, para non ter que estar pagando taxas polo mercado semanal, para non ter que estar pagando taxas por calquera actividade que se faga na Plaza do Corvo, para non pagar taxas abusivas ás terrazas dos negocios que existen en toda esta zona, maiores que a taxa municipal, para que os veciños que teñen poisen ir máis longe, aquí nesta parte de atrás, que queiran arreglar a fachada, non teñan que estar lidiando con unha administración a maiores, como é Portos de Galicia, pois para que sequera poder pintar a fachada da súa casa. Que pasa con esa demanda? Abandonarla, xa non lles, xa se olvidaron dela. Señor alcalde, sexa claro, explique aos veciños do Grove que vostedes traen isto a pleno por vía de urxencia, por certo, que curioso, sin información tan siquera na comisión informativa, máis que decirnos, bueno, que saibades que imos a levar a pleno este tema. Diga aquí aos veciños do Grove que vostedes traen isto a aprobación hoxe aquí simplemente para dar cumprimento a un capricho seu e do señor Louzán, que é a inversión de 2,5 millóns de euros nos xardins da Plaza do Corvo. Por certo, 2,5 millóns de euros que non sabemos ni onde están, ni onde van a salir, porque non existe financiación para esta obra. Segundo, é unha aberración urbanística pretender instalar este tipo de edificación na zona portuaria. Se fose preciso este tipo de instalación, que por certo, vostedes intentan vender como un auditorio, que non é, e para eso tamén lle podemos chamar auditorio o Salón de Actos da Casa da Cultura. O Salón de Actos da Casa da Cultura sabemos todos que non é un auditorio, e a instalación que vostedes pretenden facer tampouco é un auditorio, porque pouco menos ou pouco máis que o Salón de Actos da Casa da Cultura vai a ser, segundo a presentación que fixeron vostedes pomposamente no baixo deste edificio fai uns meses. E, polo tanto, pedimos claridade e pedimos sinceridade ao alcalde e que teña respecto cara a esta corporación e cara a Cristina Cerdove e explique realmente por que traen isto hoxe a votación a este pleno. Muchas gracias, señora. Muy bien, muchas gracias. Aquí, polo menos, si o señor alcalde ten a ben, antes de dar a palabra a oposición, de explicar por que traen este punto, as características do plan especial de Portos do Grove e da Toxa que hoxe se trae aquí. Primeiro, desde logo, criticar a inclusión deste punto na orde do día deste pleno. É unha proposta que ven non dictaminada, quere dicir que é unha proposta da que non tuvemos noticia hasta, como dicía ben o compañero de Esquerda Unida, rematar a comisión informativa para o pleno, que se nos dixo, por certo, que sepades que vai a ir fora da orden do día non ditaminado un plan especial de aprobación de plan especial de Portos, como unha cuestión menor, como un trámite máis que non ten sentido. Desde logo, o Partido Socialista sí que queremos aquí, alto e claro, denunciar o procedimento que utiliza este goberno. Mete por urxencia como proposta non dictaminada, anunciando na comisión
este plan especial de portos e resulta que unha moción pola retirada dos semáforos presentada en tempo e forma cumplindo a legalidade e se nos rexeita con excusas de mal pagador. Con excusas de mal pagador. Por tanto, denunciamos o procedimento deste goberno. Lamentable que para unha, porque hai unha campaña electoral que actúe así. Nos parece moi peligroso, pero tamén é certo que se retratan. Se retratan. Este é o tripartito que sufre o Concello do Grove. Plan especial de portos. Benvido. Benvido. Vai a regularizar situacións ilícitas que estaban no porto do Grove, estación de autobuses. Por fin, despois de tantos anos, vamos a legalizar a estación de autobuses ao igual que outras edificacións. Por certo, podían actuar coa mesma diligencia e interés co edificio administrativo. Exactamente igual. E saben, ademais, saben perfectamente que todos os informes xurídicos internos e externos avalan aquelo. A estación de autobuses non é un uso portuario, pero como fixo PP e Cuíña, pois non pasa nada. Hoxe, con isto, se legaliza. Envido sea. Plan especial de ordenación do porto, que ao fin e ao cabo é un plan urbanístico. Un plan que vai a definir o urbanismo, os usos e a determinación e a ubicación das diferentes actuacións que están e os usos que están no porto e os futuros que van a vir. O gallá este tripartito tuvera a mesma diligencia e interés por sacar adiante o plan especial de equipamentos públicos, centro de salud e centro de día que estaba aprobado e que votaron abaixo no primer pleno deste mandato. Triste e lamentable. Triste e lamentable. Porque eso sí que é unha demanda de todos os veciños e veciñas. Todos, absolutamente todos, nos están a pedir todos os días un centro de día e un centro de salud. Por certo, centro de día que tiña comprometido e sigue tendo no banco do Concello de Grove 600.000 euros para construílo completamente, completamente. Pero hai que ter o coraxe e a valentía de estar cos veciños e non co señor Louzán, que é o que fan vostedes. Porque para iso traemos aquí este plan especial. Porque, como ben comentaba o compañero de Esquerda Unida, o alcalde nos acaba de dibuixar moi bonito e vai a regular todos os usos portuarios, a estación de autobuses, e vai a compatibilizar o uso pesqueiro co uso de servicios de cruceiros, uso turístico. Por certo, compañeros do goberno, onde está o famoso porto deportivo que se anunciou tanto a tres meses da campaña electoral do anterior, que tuvemos reunión na cofradía, na lonche, na Casa da Cultura, que se ofreceron diferentes opcións, que isto se iba a levar, que se estableceron plazos e que se había falado e explicado de xeito que era unha obra inmediata, e nos olvidamos absolutamente de todo aquilo. E iso sí que é unha demanda para un pobo turístico de excelencia como é o Grove, que somos dos poucos que a día de hoxe na Ría de Arousa non temos unhas instalacións de portos deportivos e un porto pesqueiro como, requeriríamos todos os veciños, porque o sector turístico, non sei se se enteraron, é co mariñeiro, co do mar, o máis importante da economía deste pobo. Pero disso xa nos olvidamos. Como nos dixo un día o alcalde nunha reunión sobre Peixón, a ver, hombre, deixémonos de historias. O porto deportivo ni está, ni se le espera. Pois ben. Sí, señor alcalde, iso vou dixo vostede nunha reunión cando o Partido Socialista lle pedía que incluíramos na redacción do Peixón, no informe económico e na información previa do Peixón, a necesidade de que o Grove tiña que ter un porto deportivo. Ben, se nos explica que non son momentos a crisis a economía, podémoslo aceptar. Pero non nos enganemos nadie. Hoxe traen isto aquí con calzador, pola vía de urxencia e porque os plazos non lle dan para sacar adiante ese carteliño que acaban de poner aquí vostedes. Por certo, un carteliño que cando o goberno anterior puxemos carteles anunciando obras feitas, rematadas, acabadas, construídas, nos puxeron a parir. E nos denunciaron no xulgado de Pontevedra. Sí? E hoxe venen aquí a anunciar unha cousa que é fume. Fume para os veciños e veciñas.
Este é o tripartito. Espero que todos os que conforman este goberno estén orgullosos. Porque de verdad creo, dudo seriamente que a maioría dos que conforman este goberno estén a favor deso. E iso é fume. Non están a vender como auditorio. Non, señores, non. Auditorio é o que está inaugurando hoxe o Concello de Catoira. Eso é un auditorio. Isto é unha proposta de platería no mitin de fai 4 anos do señor Louzán, que nos ven a gobernar o Grove, porque como no Grove somos pequenos e menores de edad, non teño esa capacidade suficiente de decidir. Famoso auditorio do mar. Ahora xa é o cicli. E a saber que acaba isto. Fume, porque a diferencia do plan especial do centro de día e a diferencia da financiación do centro de día que estaba ao 100%, aquí non hai nada. 900.000 euros. 900.000, dos cuales 250.000 ten que poñer o Concello do Grove. 250.000 que ten que poñer o Concello do Grove. Ah, e igual que como nos explicaba o Concelleiro de Deportes antes, que eso é, esa é a cuestión. Non, é que pon todo a Diputación, nos pedimos os cartos a Diputación pon os cartos, pero, señores e señores, sexamos francos, se a Diputación no plan de obras, como acaba de denunciar o Concelleiro de Deportes, pon uns cartos para facer o pabellón ou para facer o cicri, son cartos que o Concello do Grove non vai a ter para facer obras en outras zonas, como son o saneamento das rúas do Grove. Esos son cartos do Grove, non son cartos que a maiores nos dá a Diputación. Non, non, iso é o plan de obras que ten a Administración Provincial, donde un concello ten que decidir. E vostedes deciden leválo para o pabellón e para o cicri. Moi ben, pero ese é o gran problema. E nos están vendendo fume. Definan que é o cicri, ademais de un vídeo colgado en YouTube. Que é o cicri? Que é? Que se vai a facer? Como se vai a manter? Como se vai a xestionar? Que se vai a ter en ese tema? E, por certo, unha sala con un escenario e unhas sillas é o que temos na Casa da Cultura. E iso, non sei se vive no Grove, como dicía antes o concelleiro de Deportes, que a oposición non vive no Grove. Bueno, pois, desde logo, nós, o que nos traslada a xente, é que queren un auditorio e non queren isto. Hablaba o señor alcalde fai pouco na prensa que a opción do cine marino era peor porque non tiña salida, porque non estaba ben ubicado, porque non había aparcado oiro. E resulta que ahora hai lamentablemente un chino ali montado que entendemos que ten licencia, por tanto debe cumplir os requisitos de entrada e salida, porque senón non pode estar e teria que estar pechado. Primer punto. Segundo, non sei se enterou o goberno que o cine marino está no centro do Grove, no centro. Non está en San Vicente, non está na Pousada, non está no Istmo da Lozada, está no centro. E, por certo, o mismo aparcadoiro que tiña o cicri vale para o cine marino. Exactamente igual. Exactamente igual. E a opción, señor Pérez, vostede a sabe que había un preacordo firmado cos propietarios do cine marino e había un preacordo cunha entidade financeira para facer un leasing inmobiliario a 10 anos, eran 700.000 euros, que o Concello do Grove tiña que poñer 70.000 o ano para acadar un inmueble que pasaría a propiedade do Concello do Grove. Isto é unha concesión. Aquelo era unha propiedade do Concello do Grove. E como acaban de demostrar, permítanme a expresión, os chinos, non estaba tan mal como se decía. A sala estaba perfecta e só había que reformar o tellado, que foi o que se fixo agora. E por iso se pode abrir. Señoras e señores, vostedes teñen a información. Eso, en 6 meses de traballo, coa financiación sí da Diputación, que eu imagino que poderían coller, ou co porcentaxe de inversión cultural que fai o Ministerio, ou con axudas europeas, ou a Xunta de Galicia, esas famosas inversións que iba a traer este tripartito e el goberno amigo de Pontevedra, de Santiago, de Madrid. Hoxe, todos os vecinos e vecinas podían estar disfrutando de sí un auditorio. Por certo, cine marino, 500 butacas, ben postas, cómodas. Se ríe o señor alcalde, ahora aquí nos venden sillas. Cando hai un evento, ponemos sillas, e cando non hai ese evento, sacamos sillas. Eso é o que nos están a vender aquí. Eso é o que nos están a vender aquí. Unha
copia do que é o Salón de Actos da Casa da Cultura, que eso xa o temos. Pero hai outra cousa que nos preocupa moitísimo máis. Como ben se dice, este plan o que permite a urbanización de toda esta esplanada, a única esplanada pública, un espacio, dos poucos espacios públicos abertos que ten este concello, que alberga moitísimas actividades, ou debería de albergar, porque desde logo que con este goberno, máis ben pouco. Pero que se nos anuncia que se vai a construir por fases. Aquí se presenta unha unidade, un proxecto único. Que fases? Donde están esas fases? Que son? Primeiro poñemos as portas, as vigas, o teito. Que fases é iso? Que, hasta xa non sei, e vou poñer en duda, porque non teño información, pero para iso está o secretario do Concello do Grove, se se podería sacar adiante un proxecto onde non se ten o 100% de financiación, que se poda sacar por fases cando se integra como unha unidade única. Porque aquí, en YouTube e nas rodas de prensa se presentou e no cartel tamén aparece como unha unidade. Aí non vemos fases por ningún lado. Ao mellor poñen unha sombrilla ou poñen unha sala para cubrir e despois outra fase en cuestión. Pero peor de todos, 900.000 euros, dos cuales o Concello ten que poñer 250.000, que ahora nos dirán que pon tamén a Diputación, restándolle cartos ao Concello de Grove para facer outras cousas. E hasta 2,5 millóns, que pasa? Por certo, quen promove a obra? Quen a construye? Quen a fai? Quen a vai a xestionar? Quen a vai a manter? Donde están todos eses custos? Se non se pode incrementar a masa salarial do Concello do Grove, quen vai ocuparse de levar iso adiante? Porque para iso seguramente vai haber personal, e seguramente vai haber traballo, e para iso sí que vai haber xestión, verdad? Por favor, por favor. Pero de verdad que todos os membros do goberno estades a favor desto. De verdad. E de verdad quedes a levantar a man para apoyar o cicri do señor alcalde e do señor Louzán? Non o podemos creer, sinceramente, non o podemos creer. Así pois, nós non podemos apoyar isto, como si estamos a favor do Plan Especial de Portos, porque vai a regularizar unha serie de situacións que, por certo, como ben apuntaba o compañeiro, xa se pudo haber aproveitado para definir claramente a xestión do espacio de Portos, que xestiona directamente Portos, como son as terrazas de bares, restaurantes e hostelería, que por certo, esas terrazas pagan 3 veces máis que calquer terraza que este xestionada directamente polo Concello do Grove. O Concello do Grove non recibe un peso do que recauda Portos por esas terrazas, pero o Concello do Grove limpa as beirarrúas, paga o alumeado, paga o lixo, e desde logo non ten compensación. Por certo, e se o cicre o construye o Concello do Grove e o xestiona o Concello do Grove, canto vai a ter que pagar de canon por o uso de un suelo portuario? Porque hai que recordar que a Festa do Marisco paga por implantar aí as carpas, o Mercadillo dos Bellarnes paga, e se non recordo mal, alguna outra instalación temos que pagar. Hai un coste que ten o seu... a súa cuantía anual co os usos que no espacio de Portos quere sacar adiante. E máis, nos consta que hasta a propia Xunta, a través de Portos de Galicia, non apoia e desde logo critica bastante o que se quere plantexar aí. Pero como decimos, claro, chegou o señor Louzán e mandou callar. E aquí, no Grove, sabemos todos que manda, ademais do señor Bea. Por lo tanto, non podemos apoyar isto. Están metendo en calzador para que, para cumplir os plazos de exposición pública, para vender algo. E que vai a ser isto? Igual que o aeroporto de Castellón, vamos a inaugurar unha instalación. Aquí que van a inaugurar? O cartel. Por favor, seriedad, respeto, coherencia. E polo menos, teñan a honradez de aplazar esta decisión para despois do 24 de maio. E a partir de aí, se siguen gobernando, por suposto que querrá dicir que os veciños e veciñas están totalmente de acordo con todo o que vostedes propoñen e, polo tanto, están de acordo con que sacar isto adiante. Pero vamos a esperar, eu lhes pido reflexión. E, por certo,
O señor alcalde apuntó una cosa que subliné y que no me resisto a comentar porque si no, no me pido corno, vamos, si no comento revento. Plan especial. Esto es un plan urbanístico. Un plan urbanístico promovido por la autoridad competente que es Portos, que plantea a ordenación urbanística. A pequeña escala es un pechón, para que nos entendamos todos. Y señor alcalde di, recoge todo lo que existe de acuerdo con los usos y las edificaciones, y que eso vaya a permitir que queden amparadas y recogidas obras que a día de hoy son ilegales. Señor alcalde, si recogiera o que existe, no pechón, o 90% de los edificios de Grove no quedaban fuera de ordenación y posiblemente no tendría uno de los grandes problemas que pasó en este mandato. Y para esto sí, porque interesa, pero para los vecinos de Grove no. Y eso, desde luego, yo tengo que hoy decirlo aquí y denunciarlo. Por lo tanto, como estamos a favor de que se ordenen eso y de que se otorguen licencias y que no grove todo o que es de uso colectivo y ven para los vecinos, sea legal, vámonos a hacer, porque no queremos, con nuestro voto favorable, apoyar este sono de verano, más bien sono de un mitin de la platería del señor alcalde y del señor Luzán. Muchas gracias. Eu quixera, en primer lugar, decir que, efectivamente, isto é un pechón para o espacio portuario do Grove e da Toxa. E decir tamén que, a verdade, que eu son un concelleiro só, teño que atender as miñas obrigas profesionais e familiares e de todo tipo, e certamente, cando foi a exposición pública, eu intereseime polo documento, falei co señor aparellador ou enxeñero de edificación e pensín que este documento iba a estar máis aberto á sociedade, que iba a ter máis participación cidadana, que a cofradía pois faría as súas propostas, que o Concello do Grove faría tamén propostas, e vexo que non, que isto non recibeu alegacións, que isto quedouse no caixón e prácticamente pois ninguén pudo participar na mellora deste documento. É verdade, non se llevou publicidade aceitada ou non sei, a señora concelleira de Mar e Participación Cidadá si fixo algo para que todos os veciños nos enteráramos desto ou non sei, pero realmente isto o que é un pechón do espacio portuario. A min daquela xa o que me chamou a atención nos planos era que Portos de Galicia pois renunciaba, ¿no?, cando normalmente as administracións sempre intentan acaparar máis competencias e máis cousas, renunciaba a grande parte da lámina de agua, tanto no porto da Toxa, ¿no?, o porto deportivo da Toxa, pois collía toda a lámina de agua e collía o porto que hai na esquina do Gran Hotel da Toxa, que fan uso dali algúns mariñeiros, e non, renunciaba, quedábase por terceira parte da lámina de agua e, polo tanto, abandonaba instalacións portuarias que teñen uso pelos veciños e se desentendía. Despois, aquí, na parte daqui de atrás, donde supostamente iba a ir o Porto Deportivo, os Portos de Galicia pois facía exactamente o mesmo. Renunciaba a parte da lámina de agua e, pois, estaba xa ponendo evidencia que o Grove, pois, como se dixo antes, non vai ter Porto Deportivo, nin se lle espera. Fíxense, tanto renunciou Portos de Galicia que, aí, xusto enfrente da casa de Don Jacobo, máis do Asteleiro, onde está a rampa de varada, pois hai uns accesos ao mar, como son unhas escaleiras e unha rampa, no que Porto de Galicia incluso se desentende delas. Entonces hai unha rampa aí que volva a pasar a Costas, cando Costas di que non a quere, porque ten que pasar por zona de Portos para ir a tal, unha entelequia. Unha entelequia onde realmente o Concello, pois non, os técnicos municipais, non revisaron esa documentación e non se presentaron alegacións. Eu pido pois a miña desculpa, ou que non ten desculpa ninguna, por a miña parte, polo meu grupo político, pero tamén a sociedade do Grove, desde o Concello, a Cofradía, e todos os utentes, fíxese vostedes que neste plan que se quere aprobar, este plan especial, pois van a perigar inminentemente a continuidade do quiosco de revistas e periódicos, dos outros dos quioscos
dunha institución do Grove, como é o Moscón, porque se calificaría de institución, ¿no? Porque queda enclavado dentro do carril exterior dunha rotonda, ¿eh? Porque aí hai un novo diseño de viais donde incluso este vial de diante do Concello pasa a ter 13 metros, o vial que pasa xusto agora por diante do Concello, con uns carriles de circulación máis anchos, é donde eu penso que rompen a continuidade desta praza, non? Que non sabe o Concello, e é un impacto bastante grande. E considero que eu non sei se os meus compañeros que están aquí enfrente si leron ese documento, si o revisaron, si están de acordo co que se propón aí. Eu creo que había que establecer un diálogo con Porto Galicia. O organismo último en aprobar eso é o Concello, Eu creo que, polo ben do povo, e xa rexeitando a loita política todo isto, deberíamos de estudalo entre todos, dar participación á sociedade e ver o que queremos aprobar e o mellor, pois é mellor empezar a facer unhas modificacións en un tome daca. Cousa que fai normalmente a Xunta de Galicia cando se aproba un pexón. E o Concello lle manda o pexón aprobado e a Xunta empeza a pedirlle deberes, no, sácame isto, ponme isto, que é o que están facendo, por exemplo, co pexón de Pontevedra. Pontevedra non ten pexón porque a Xunta, cada vez que o Concello lle revisa algo que a Xunta lle pide, pídenlle outra cousa. Entón, aquí, agora, o órgano ese que fai de Xunta nos pexóns dos concellos é o Concello do Grove. O Concello do Grove debe de establecer ese diálogo coa sociedade, abrir ese documento. Porque isto é un pexón. Eu vexo que, efectivamente, se fan 6 ordenanzas, que se chama infraestructuras básicas portuarias, complementario a actividades portuarias, misto pesqueiro-mexilloeiro, náutico-deportivo, misto pesqueiro náutico deportivo, o sea, se non entro nas outras dúas tamén entro nesta, e transporte de pasaxeiros. Disto así, pois parece normal, pero despois vemos que, por exemplo, a ordenanza 2, que é complementario a actividades portuarias, se divide en 5. Entonces dá que a ordenanza 2A, que é onde as parcelas, por exemplo, ocupa o xulgado de paz ou a caseta de información turística, van a ter unha edificabilidade de baixo con 5 metros de alto sótano, posiblemente sótano. A ordenanza 2B, que é onde estamos agora, que quer dicir o Concello do Grove non é propietario do terreo onde está o seu edificio, sino que é Portos de Galicia, pois onde está a casa de terceira idade, se lle dá unha edificabilidade de baixo máis 2, 11 metros de altura e posibilidade de sótano. Despois hai unha ordenanza 2C, que sería onde está o mercado, o tratamento de aguas residuais e os departamentos e o heliporto, dáselle unha edificabilidade de baixo máis 1 con 9 metros de altura e posibilidade de sótano. Incompatible, incluso, a edificabilidade co heliporto. No 2D, que sería a cofradía e os xardíns do Corvo, que se chamase así e tal. Bueno, con todo isto, é gracioso incluso como se denomina as parcelas do Porto, porque se lle chaman AMES, áreas de movimento de edificación. Non sei, para mí é xa unha confusión, unha contradicción termini, porque se as edificacións son inmobles, e son inmobles porque non se move, e aquí chamase área de movimento de edificación, como se as edificacións se poden mover. Me parece que, como así todo o documento, non? Está feito por dous enxeñeros de Vigo, provisto, que creo que non van a vivir no Grove nunca. Vostedes, señores concelleros, sí que van a estar aquí no Grove, supoño que vostedes ou as súas familias sempre. Entón, deberíamos de este documento pois analizalo máis profundamente en aras de melloralo, porque eu creo que non é o acaído para o Concello tal como non o queren presentar. Pois eso, na cofradía, nos xardíns do Corvo, dase unha dificultade de baixo máis 1, por lo tanto, 9 metros de altura máxima, e despois outra de 11 metros na área de momento de edificación número 5, que non está moi ben nos planos definida, con posibilidade de sótanos. A 2E, que sería o varadeiro, pois dáselle baixo con 7 metros de altura. Vemos que os baixos poden ser de 5 metros, 7 metros, 9 metros. Hai disparidade de criterios, eu supoño que é para ir o que decía o señor alcalde, intentar legalizar todo o feito, pero a mellor incluso pois habría que ver se realmente aprobando isto non deixamos algunha edificación fora de lei, porque se pasan nas dimensións que aquí son marcadas. Despois a ordenanza 3, que sería, divides outra vez en dúas, a 3A, que é a donde está a lonxa
dáselle baix un máis un con 9 metros, como se lea de sótano. A 3B, que é onde está a gasolineira, dáselle baixo con 5 metros. Despois a ordenanza 4 dá baixo un máis un con 9 metros, que sería onde está o pabellón náutico. A ordenanza 5 de uso mixto dá baixo con 5 metros, sin posibilidad de sótano. E a ordenanza 6, que é onde está a zona de pasaxe e a estación, dá baixo con 5 metros nada máis. Cousa que xa a estación creo que cede os 5 metros de altura. Gustaríame que un técnico pois nos revisara isto e por iso digo que se aplace esta aprobación definitiva e revisar todas estas edificacións, revisar o novo planeamento de viais que fan e revisar, por exemplo, que en este plan pois non se fala, aparte deses quioscos e desas 4 familias que están vivindo aquí na zona portuaria, como son dous quioscos, un quiosco periódico máis o bar, non aparece por ningún lado o mercadiño dos venres, non se fala nin deso. A señora concellera de comercio, pois a mellor teria algo que decir aí nesa nova reubicación onde se replanteo desviais, aparcamentos e parcelas, pois deixar unha zona para, pois, clarificada para o mercadiño dos venres. Non aparece para nada, non se fala da festa do marisco, que é, pois, a festa principal turística que fai o Grove, e non se menta por ningún lado no documento, polo tanto, mellor, habría que enmarcar mellor que parcelas van a quedar adscritas a esa zona. Non se fala de outro tipo de festa, da festa do Carme, da de San Martiño, deses espacios que se ocupan en zona portuaria todos os anos, e non se fala, non? Despois, decir que, bueno, que eu non quero facer político con eso, eu só lles pido que este documento se abra a sociedade, que poida participar a cofradía, que poidan participar os mariñeiros, que poidan participar todo o pobo en conxunto, e definamos o que vai ser o espacio ese portuario. Eu, por suposto, que apoio que realmente, donde estamos agora no concello e a maior parte da zona do Corvo, non está facendo ningún tipo de uso portuario, e Portos de Galicia, pois debería de reintegrarlo ao concello, e que o concello pois fora o titular destes terreos, porque non teñen ningún uso portuario. Delimitar con Portos, negociar que parte efectivamente debe seguir escrita a Portos de Galicia, porque ten un uso eminentemente portuario, e que parte pois xa perdeu toda esa actividade, toda esa cualificación, e se pudera revertir o concello, non? Eu penso que esa negociación nin se iniciou, nin se fixo nada, e, sen embargo, vense a aprobar aquí sin cambiarlle unha coma, e que non se lle está cambiando unha coma a este documento que nos presenta Portos de Galicia. Un documento, xa vos digo, feito por uns señores de Vigo que non van a vivir no Grove nunca. O mellor sí, o mellor tal, pero digo que non somos nós os que vamos a padecer que este plan ou sea bo ou sea malo. Eu pregunto a vostedes se o leron vostedes ese documento, están de acordo con todo o que pon aí. Eu, me parece que non é o documento caído para o Grove, non o é. Incluso por poñer un mínimo exemplo así que apreciei, redeseñase unha rede de sumidoiros, porque tamén está o tema dos sumidoiros e de outras cousas, e se incumple un Real Decreto, o Real Decreto 1381 de 2002, de 20 de dezembro, no que se fala, por exemplo, da obligatoriedade das instalacións portuarias, sean de titularidade estatal ou autonómica, como é este caso, de recepcionar os desechos generados por os buques, os refugallos dos buques. En eses incluyese as aguas residuais. Están incluídas as aguas residuais, que é o anexo 4 de Marpol. Entón, nesa rede de sumidoiros que se fai, pois a rede de sumidoiros só é para as edificacións. Non se está prestando un servicio que este Real Decreto obliga as entidades portuarias. Por lo tanto, a rede de sumidoiros non se achega e non preparan unhas tomas, por exemplo, na zona de barcos de pasaxe, que sí que teñen pois aguas residuais, pois non continúan esa rede hacia aí, cando están obligados por este Real Decreto. Este Real Decreto que entraba en vigor
o material 20 de decembro de 2002 entrará en vigor o día seguinte da súa publicación, no 2002, non? Pero que na segunda disposición transitoria segunda, donde fala expresamente das aguas residuales, que esta entidade, Portos de Galicia, pois ten obrigatoriedade de recoller, e ademais donde di no propio documento, di que este é o segundo porto autonómico con maior tráfico de pasaxeiros, despois do de Cangas. Seguramente o primeiro será o de Vigo, pero de Vigo é de ámbito estatal. Entón, de ámbito autonómico, o primeiro de Cangas, o segundo do Grove. Pois non acometen isto. Entón, nestas aguas residuais, xa vendo no ano 2002, vendo a mellor a dificultade para adaptar estas cousas, pois di que a aplicación deste presente Real Decreto quedará en suspenso hasta o 27 de setembro do 2004, 12 meses despois da entrada en vigor do anexo 4 do convenio Marpol, tal, tal. O sea, estaban dando para 27 de setembro do 2004, pero que estamos en marzo do 2015, 11 anos despois. Este Real Decreto está firmado por Juan Carlos R. Punto, que debe ser o señor que está aí pendurado. Este Real Decreto ven avalado polo vicepresidente primeiro del Gobierno e ministro da Presidencia, Mariano Rajoy Brey. E digo eu, e Portos de Galicia, no ano 2015, se pasa, bueno, iba a decir o tal, pero pensa que estes dous señores pues, non pintan nada, nin o que firman, nin vale para nada. ¿No? Entonces, pois, aquí no Grove, sendo o segundo porto, de interés de ámbito autonómico, e número de pasaxeiros, pois non considera cousas de BOR, do Boletín Oficial do Estado, que non considerará en asuntos máis da población do Grove, do desenrolo que se fai dentro do ámbito portuario, como xa dixen, a Festa do Marisco, Mercadillo de Anverres, as festas diversas, todo eso. Entón, eu digo, non aproben este documento, por favor, señores concelleiros, non o aproben e fagan as correccións, piden a Portos de Galicia as correccións necesarias, o que vexan, que pidan informes aos técnicos das edificacións, se corresponden ás alturas, que se van a aprobar aquí, coas alturas reais que hai das edificacións, e pidan ese debate social, señora concelleira de Mar e de Participación Cidadá, e fagan que este documento aflore e sexa, pois, aprobado por un consenso de toda a poboación do Grove, de que todos estemos de acordo con isto, non? Outra cousa da toxa, non? Da toxa, por exemplo, eso, aparte de renunciar a parte da mina de agua, xa pon que non, cero, inversión ali cero, é unha cousa así que como se fora de outro mundo, non? Porto de Galicia aí non ve interés ningún, entón deixo en mal de quen está e non ten pensado facer ninguna mellora, nin acondicimento, nin nada. Na toxa xa, como se fora de, non sei, de Asturias ou de outro roño, porque para a Xunta xa non, nin existe. Pero no Grove, o Porto do Grove, estes enxeñeiros redátano con un fin de actividade portuaria. E o Porto do Grove, os terreos que son do Porto do Grove, non son só dese fin portuario, abarcan moito máis alá. É casi o corazón deste concello está aquí no Corvo. Todo bascula por aquí no Corvo. Entre o Corvo e o Monte da Vila está todas as instituciones do Grove. No Corvo e no Monte da Vila. Entón, busquemos o consenso social, señores concelleiros. Dígolle que antes de votar a aprobación desto, que se abra un proceso de mellora da aportación. E si ven que efectivamente está todo perfecto, que non cabe unha coma, que todas as plataformas e todas as persoas relacionadas co Corvo e coas actividades que hai aquí están de acordo, pois eu votarei a favor deste documento con vostedes, que votarei a favor, pero pido que se revise e se atenda ben o que vamos a aprobar. Nada máis. Moitas gracias, señor Sontillo. Vamos a ver, e en canto, vou empezar por aí, en canto abrir un proceso. Vamos a ver, levamos con este tema desde, non sei se mediados, creo recordar, o 2013 aproximadamente, que cando se inicia a tramitación deste expediente. O sea, isto non é unha cousa como intentaba facer o señor Cacabelos ver, colamos o outro día na Xunta Informativa de Rondón, de maneira casi agochada, como se fora unha cuestión menor, como el decía, ¿no? Para nada.
Isto ven desde mediados, finais da segunda parte do ano 2013, despois de outro proceso anterior que era o plan de usos, que é previo, a isto. O sea, xa hubo outro procedimento anterior que nos dou pé a chegar a este que agora pretendemos aprobar. O sea, que aquí non se agochou nada a nadie. Cousa distinta é, e aí teño que romper unha lanza en favor de vostede, que nos preocupemos destes asuntos. Eu digo porque vostede, curiosamente, vostede si axudou a abrir este debate á cidadanía, outra cousa que lle interesase ou non, os municipios, os concelleiros, a prácticamente ningún, excepto vostede. Digo, porque vostede truxo ese, ou ese asunto aquí a colación a este pleno unhas cuantas veces, unhas cuantas. Fixo preguntas, fixo rogos, fixo consideracións sobre o mesmo unhas cuantas veces. Constanme as súas visitas a portos, a costas e demais. Esa preocupación. Nada máis. Pero nada, nada de, digamos, colar isto de rondón para que nadie se entere, porque a raíz desas, digamos, desas preocupacións súas, tamén saeu nos medios de comunicación dúcias de veces este asunto. Hai páxinas enteiras falando deste asunto. Isto estuvo en mans de todos os organismos que lle correspondía, da cofradía, que sería probablemente a máis interesadas, e o conoce perfectamente. Se non fixer unha alegación, iso non é o problema noso. O sea, con respecto dese debate, que podo compartir en parte, pero bueno, a disposición de todo o mundo estuvo, e non estuvo agochado, como se dixo aquí, ningún caixo. Xa digo, cerca de 2 anos tramitando este asunto, e con anterioridade un plan de usos que é un paso previo, pero prácticamente as consecuencias, quero dicir, o resultado final, é moi parecido, moi semellante. O que pasa é que cada un dos plans ten, digamos, as súas funcións. Por lo tanto, o debate é largo, extenso, e que non afrontou foi porque non quixo. Nada, nada, como se pretendeu facer aquí, ver aquí, de que isto tratase de pasarse de largo para que nadie se enterase. De nada. E, sobre todo, os concelleiros, que son os responsables, a excepción dita do que dixen con respecto de vostede, ninguén se veu a preocupar. O sea que aquí non se veñan con disculpa porque se nos anunciou el outro día allí a última hora e demais. No. Eso falouse neste pleno dúcias de veces. E vostede concretamente, e que non veu a consultalo é porque non lle dou a gana ou porque non tiña interés. O interés agora, e sorprende, sorprende un montón, é a verdad que esas alusións que estaban facendo continuamente as cuestións electorales, non as quería creer, pero sí, veixo que sí, porque hoxe non nin o punto anterior, nin este nin os seguintes, creo que todos van a ser un desastre e vamos a reventar o pobo por todas as esquinas, a decir dos compañeros da corporación hoxe. É verdad, estamos en época electoral, polo tanto rexeito todo ese tipo de afirmacións como esa tan referida que buscamos o titular na máis, a estación de autobuses e el señor Cuña. Hombre, vamos a ver, pero non é a estación de autobuses, na mesma situación da estación de autobuses está o mercado, está a lonxa, está o xulgado Espaz, está a casa da terceira edade, está a oficina de turismo, está esta casa, está a cofradía. Todos están na mesma situación, e isto o único que pretende é regular precisamente eso. A maiores tamén vamos traducir, que eu non vou aviar, ainda que xa vinte vostede no fixo. O Porto Deportivo, o Porto Deportivo é que non ten que estar recollido aquí neste momento, non hai siquera un proxecto. Que vamos a recoller se non temos un proxecto, se non sabemos a lámina de agua que ocupa, non sabemos que servicios vai a levar, como vamos a reflexar aquí? Eso é pouco máis co tema das festas, pero que ten que ver eso co a regulación de un espacio? Ten que vir aquí, faltoulle dicir a da Villarda, por certo, o campeonato de Villarda, o sea, que se a festa do marisco, cado Carmen, a concentración de non sei que, de motos, tal,
Son moreas, é certo, de actividades que se levan a cabo no ano neste lugar. A parte de que, como ben dixo, a vida xira notablemente neste pequeno espacio de pouco máis de 90.000 metros cuadrados, polos servicios que aquí están concentrados. Pero non quere decir eso que neste plan teña que estar recollido eso. Aí ten que estar... Non, señor Outeiro, non. Aí hai uns espacios e o que ten que regular é un susos e punto. Se vostede o quere pedir para a festa do marisco, o pide e punto. Se quere pedir para outra cousa, pero nada máis. Nada máis. Non hai que ir máis alá do que realmente o documento precisa e necesita. Non compliquemos. Porque, además, non precisa, non obriga a lei. Para nada. Con respecto... desas familias que teñen aí autorizacións que non siquera son concesións, non teñen en absoluto ningún problema por seguir donde están, ni nada lle vai a afectar. E se en algún momento na trama viaria hai algo distinto previsto, como este exemplo que acaba de poñer de este vial que pode pasar a 13 metros, é porque non cale o problema. Iso non lle vai afectar a ninguén, a ningún quiosco. E se lle chegar a afectar, hai maneiras para solucionar iso. Unha autorización xusto ao lado se move e non pasa absolutamente nada. E non é a primeira vez que pasa. Non é a primeira vez que pasa, xa lle estou dicindo. Non están suxetos siquiera a unha concesión administrativa, senón que son autorizacións. O réxime xurídico é totalmente distinto, pero non van a ter ningún problema. E con respecto a ese vial que se pode chegar a cambiar, non é malo facer esa previsión, non hai intención de facelo neste momento, pero non é nada malo ter esa previsión. Dese conta vostede, acaba de decir, e todos os que están a escoitar, que precisamente pola situación deste espacio e da concentración de actividade que aquí se leva a cabo durante todo o ano, o tráfico que nel se xenera, porque ademais é o catalizador de todo o tráfico que entra no Grove, porque todo o canto entra no Grove ven a parar precisamente aquí. E por onde sale? Pois precisamente por este vial. Non hai outro. Para salir razonablemente, e inda que sea polo medio do pueblo, non hai outro. Entonces, que hai unha previsión de que isto, en algún momento, se é necesario, poida crecer hasta os 13 metros, pois xo temos reflexado aí, e o faremos a punto. E acabouse. Porque pudera darse esa circunstancia. Porque, home, os inxeneiros, ainda que sexan de Vigo, o que non son é parvos. E o feito de que non vivan no Grove, non debe, primeiro, descalificálos, e, segundo, tampouco ese feito debe habilitarnos a nos, que ao mellor sin ter eses conocimientos nos queremos arrogar en ser nosos redactores do mesmo. Non, para iso están os técnicos. Isto é como a todo. Ou usted cando vai ao médico pregúntalle antes de darlle a pastilla que lle toque de onde vive ou de onde é. Por favor, seamos un poquinho máis serios. E así podía estar falando continuamente, pero voy a decir únicamente, tampouco é o objetivo, non o objetivo, sino o objeto deste plan regular as inversións que hai que facer e en cada momento. Para nada, para nada. O que establece, é como o dixeron vostedes continuamente, é un documento moi semellante a un plan xeral que regula o espacio e os usos que pode ter. Vostede, que se preocupou en leelo, o cal demostra, e un pouco que dicía antes o señor Bea, que hai quen lee os documentos, que hai quen non os lee, non se entera deles ou non se preocupa deles, despois ven aquí a tratar de dicir que ellos temos agochados. Para nada. Vostede, que hasta nos falou das distintas ordenanzas que hai, o sea, foi a moito detalle, así o demostra. Pois, iso é o que ten que establecer
ese documento. Nada máis, a partir de aí, hai uns usos que tamén están establecidos aí, vostedes seguro que os leu, e se nos permite, o sea, podemos levar a cabo todas esas actividades u outras que se nos ocurran, pero sempre compatibilizando cos usos principales do espacio no que estamos a falar, que son os usos pesqueiros. E aquí hubo, xa dicía antes, per multitud de circunstancias de todo tipo. Temos alguna moi reciente, como era que creou bastante conflito, como era, por exemplo, a instalación dunha pescadería nun determinado edificio de estos que estamos a nombrar, que é a Lonxa, e que, así, ou recorde o follón que isto originou, que chegou incluso a vía judicial, en fin, con bastantes problemas, incluso ahora coas reformas que hai aí nese edificio, pois tamén están surgindo pois algúns encontronazos pequenos, afortunadamente, que se van solventando, pero son precisamente a consecuencia de non ter unha ordenación clara de todo este espacio e de todo o que no mesmo está ubicado. Estamos a decir que estamos a recoller o que leva aquí pois media vida, que todos os que estamos aquí recordamos xa dende fai moitos anos. E precisamente o mesmo uso que está tendo durante todos estes anos, porque vostede que tanto alude ao pueblo, pois, bueno, o pueblo pois, é certo que é sabio, e leva facendo estes usos desde sempre. E ora o que llevamos a dar é únicamente forma legal a través deste documento, para que eses usos se poidan seguir levando a cabo sin problemas, e os edificios, pois tamén que se lle agoten os problemas que poidan ter derivados precisamente de non ter este documento, que tamén hai cuestións para resolver. Hubo nalgún momento nalgúns deles ideas, non por parte desta casa, pero outros dos organismos que teñen aí concesións administrativas, incluso de ampliar, e non podían facelo, teñen unha necesidade importante de facelo, pois por non ter unha norma como esta, un documento que lle pudese amparar legalmente. Noutras épocas, non digo que non, facíase, pero hoxe eso non é posible. A partir de agora, con este documento sí. Este documento non vai a ese detalle que vostede reclama, nin debe ir, e, por tanto, eu penso que, máis que presentalo como, non sei, unha situación catastrófica, como pretende facer ver, o que vai a vir é a regular e arroxar luz, sobre todo, este espacio. Con respecto das concesións administrativas que lle preocupaba o señor Lamelas, están todas recollidas no documento. Se ve que non veu ou veu moi por encima. Están absolutamente todas recollidas. A pesar de que os señores ingenieros que fixeron sean de Vigo. Eso está perfectamente documentado todo. E aí ten que ir a ver o documento de novo e ali as ten. Eu vinas, están perfectamente recollidas. Non existente, sí. Están todas perfectamente recollidas no documento que se pretende aprobar. Por favor, estou no uso da palabra. Logo, con respecto do CICRI, o Centro de Investigación de Carpintería de Ribeira, que vai albergar dentro pos un auditorio. A verdade é que me sorprende que esta actuación poida molestar tanto como para pronunciarse ademais con semejante saña sobre ela. É de verdad curioso e sorprendente. Está prevista, lógicamente, dentro deste plan. Se non fora así, non podríamos iniciar a continuación a licitación da mesma, é evidente. Vamos a seguir adiante con ele, por suposto. É sorprendente
poder facer incluso ese tipo de afirmacións que se fan aquí, cando, pues, bueno, consultado, porque foi presentado a medios de comunicación, a forzas políticas que foron invitadas para elo, alguna das cales a que máis saña emplea en denostalo precisamente pois non apareceu a coñecelo, nin se preocupou a continuación en ningún momento de coñecer o proxecto, a pesar de que está no Concello dende fai máis dun ano, non saben siquera de que color é o forro, a pasta, e sin embargo fan moreas de afirmación sobre o mesmo, sobre algo que descoñecen, cousa que é incomprensible, hasta o punto que lle leva a decir cuestións como esta que acabamos de oír, non? De que o cine marino pois tiña 500 butacas, cando non é certo. O cine marino tiña 340 butacas exactamente, e iso está documentado, e este vai a ter un aforo de 400, por exemplo. Bueno. Bastante superior, por favor. Bastante superior. Bastante superior. Vacile. Vacile. Por favor. Poden manter silencio, por favor. E así, incluso con respecto da financiación, que fala das contradicións do señor Bea, por exemplo, pómonos a presumir da financiación que utilizamos para o pabellón polideportivo, que foi a un 50%, 50-50, neste caso Xunta de Galicia e Concello do Grove, e sin embargo estamos a poñer un grito no ceo pola financiación do Cicli ou de esas salas polivalentes, cando están nun entorno do 70-30 favorables a nós, no caso deste edificio nesta primeira fase pois exactamente igual, porque dunha inversión nesta fase que si se pode levar a cabo por fases, evidentemente non temos capacidade para acometelo nunha sola fase por o importe que ten, lógicamente vamos a ir por fases. Cal é o problema? Tantas cousas non se fixeron por fases non neste concello e en todos os do mundo, en este caso a financiación está sendo dun 70-30, neste caso en vez da Xunta coa Diputación Provincial, pero unha financiación moi favorable, e curiosamente a parte de financiación nosa, igualmente, como dixo o señor Vera, hai interés cero, hai interés cero, cousa que non sucede no 50% que aprobaron vostedes naquel momento, que hubo que ir a un banco, pues, e cando é necesario se vai a punto, pero que non se pode tratar aínda de contrastar eses datos dese xeito. Polo tanto, lamentando de verdade que isto poida molestar tanto, nunca o pensaríamos cando curiosamente vamos a dar resposta, me atrevo que a decir non a unha cuestión das máis demandadas no noso concello nos últimos anos, como era un espacio para levar a cabo a actividade cultural que o noso concello precisa, pois de unha maneira adecuada, senón que vamos a contar, e seguindo a línea pois da idiosincrasia deste pobo tan mariñeira, un centro de referencia a nivel nacional que está sendo apoiado pois por todos os colectivos todos os colectivos dedicados a vida marineira, tanto no mundo das embarcacións como no mundo da etnográfico e da conservación do patrimonio marítimo, que o están apoiando de maneira moi decidida. Polo tanto, solicitamos, a pesar de todo, o apoio para este plan especial, que por outra parte
Por outra parte, debeu ser preocupación de vostedes cando lles tocou gobernar, que non moveron un dedo, e xa non era obvio o tema do CICRE, senón de dar resposta ao que aquí, en todo este espacio, está pasando. Agora, como me dixen antes, sacouse con anterioridade un plan de usos, agora vais a aprobar o plan especial. O plan de usos do porto de Meloxo, da zona portuaria de Meloxo, xa está aprobado e tamén de inmediato se iniciará a tramitación do plan especial para que ali, a actividad principal que ali se desarrolla, tamén poida desenvolverse coas maiores garantías. Poida desenvolverse e poida executarse, porque ahora mismo, na situación en que estamos, se alguén quixera ampliar as súas instalacións, estamos a falar de industrias moi importantes con depuradoras e centros de expedición de produto, non teñen en absoluto posibilidade. Moitas gracias. Gracias a ti. Sí, moitas gracias. Debo de contestar por alusión, señor Lamelas, cando dicía que si non éramos coñecedores, non estábamos ao tanto ou non estábamos a traballar nas demandas da xente do mar, referíndose ao Porto do Rovereño. Eu quero dicir que sí, prefiro dicir que descoñece a que minte, pero tamén lle podo preguntar a calquera dos partidos políticos que forman a oposición do Concello do Grove, non o mellor a outros, pero os que forman parte da Corporación do Grove, se en algún momento, pois por poñer un exemplo, se dirixiron á Cofradía de Pescadores para preguntarle cales son esas demandas das que din que nos nos ocupamos. Porque polo que eu teño conocemento, creo que hubo algún que anunciou que un compañeiro del, do partido, iba a chegarse á Cofradía. Está na espera del. Agora en eleccións seguramente que irán, pero calquera de vostedes achegouse a preguntar por esas demandas, polo que eu teño información, non. Pero bueno, estamos sempre en tempo, todos de achegarse e todos de mellorar o noso traballo, que dende logo nunca é perfecto nin pretende selo, pero tanto por iniciativa propia como acompañando aos representantes das distintas entidades, esta concelleira si está ao lado do sector. Igual que antes, por favor, brevedade, porque estamos. Sí, moitas gracias. Brevemente, se podo, pero desde logo teño que reconocer que esta intervención do señor alcalde non ten desperdicio, polo tanto vou intentar falar de cada un dos puntos que tratou moi brevemente. Eso sí, mire, primeiro, a forma. Nós non poñemos disculpas ni vemos a reventar ningún pleno. Nós aquí o que vamos a tratar é o orden do día do pleno que convoca este goberno. Isto é o orden do día do pleno e nós, en base a estas cuestións, a estes puntos que propón o goberno, pois falamos e intervimos. Por certo, a única proposta que fixo o Partido Socialista sacouse. Pero estas son as propostas do goberno. Por certo, Sí, señor Pérez, estamos en campaña electoral. Facía moito tempo, moitos anos, que este goberno non traía tantos puntos e deste calibre a un pleno. A maioría pasaron sin pena nin gloria. Sin pena nin gloria. Ahora nos toca tratar isto. E estamos a 60 días das eleccións. Nós non facemos este orden do día. O fai o goberno e o propón o goberno. Por lo tanto, non. E segundo, señor Pérez, non se contradiza. Aquí votamos a proposta non dita ni nada. Tuvamos que votar a incorporación deste punto. Por que? Porque este punto non estaba no orde do día da comisión e o puxeron a última hora. Por lo tanto, non diga que fomos aquí a reventar, que non se sabía. Non, non. Vostedes, ao acabar a comisión, casi levantándonos da silla, dixeron: ah, por certo, que vai o plan especial de portos. Porque, ademais, se nos dixo que había chegado esa mesma mañán o informe de portos para traelo. Aquí a urxencia, nós, insisto, non a poñemos. Pero mire, non ten desperdicio a súa intervención. Fala de que non ten que recoller un porto deportivo. Pero, a ver, é que nós o que falábamos e o que decíamos era, e preguntamos, xa que estamos a falar do porto, preguntamos, que pasou con aquel proxecto presentado polo presidente de Portos de Galicia do Partido Popular, da Xunta gobernada polo Partido Popular,
tres meses antes da campaña electoral, donde se nos anunciou e se comprometeu a inminente licitación de obra que se iniciaba como por unha lámina nova de agua para un porto pesqueiro e a reorganización do actual porto pesqueiro un porto deportivo. Nos preguntamos por eso. E ademais, en aquel proxecto aparecían edificacións auxiliares a un porto deportivo, que lógicamente algo tamén se debía de comentar. Xa nos quedou claro, porto deportivo, no. Bien, a outra cosa. Por certo, xa lle dixen, e non interprete as miñas palabras, porque o Partido Socialista sí que temos moi claro o posicionamento, dixemos, plan especial de portos, benvido, dixémolo, repetímolo, benvido, porque nós sí que apoiamos todas as actuacións colectivas de interese para os veciños e veciñas, e o uso do porto, as súas instalacións, son necesarias e, polo tanto, son un ben para os veciños, o apoiamos. Fala vostede, cuidado, que nos acaba de anunciar que isto vai a permitir legalizar a estación de autobuses, o mercado, a lonxa, a terceira edade e algunhas instalacións máis. Non diga tan alto, non se vai enterar o señor Miniño, non vai ser que teñamos un problema. Ah, non, que isto foi feito por Partido Popular, por lo tanto non hai problema. Se actuara do mesmo xeito coa caseta do Sineiro, edificio administrativo, pois en día non habería ningún problema. E volvo yo a recordar, señor alcalde, volvo yo a recordar, lamentable esta forma de actuar, lamentable, o fixo PSOE, hai que tirarlo, o fixo PP, non hai problema e ahora legalizamos. Lamentable. E eso o digo ben alto e claro, para que todos se enteren. Ten alto e claro, claro, que o señor Miniño non está. E despois o señor Miniño non está avalado e apoiado polo Partido Popular. Andome. De que vamos a falar. E, señor alcalde, o CICRI, mire, hai moitas formas de enterarse. Vostede dixo, anunciamos nos medios de comunicación. Ainda estamos esperando que nos reúna os portavoces para enseñarnos aos portavoces democráticamente elexidos polos veciños que nos reúnan nunha comisión para falar do CICRI. Non, vamos a unha presentación e nos medios de comunicación está. Pois polos medios de comunicación o Partido Socialista xa se enterou. Porque, mire, hai unha cousa que se chama redes sociales. E vostede pon YouTube e pon CICRI e aparece. E hai unha presentación de 4 minutos e pico con un fondo musical moi bonito. E aparece o CICRI. Pero é máis, é que desde aquí xa vexo o cartel. Xa vexo o cartel desde aquí. Non necesito ir ao Concello a ver o expediente. Vexo o cartel. Ahora, contésteme as preguntas. Contesta as preguntas, que para iso estamos aquí. Cal é esa primeira fase? Que vai abordar esa primeira fase? Quen vai a licitar esa obra? Quen vai a ser o promotor desa obra? Quen vai a gestionar esta obra? Quen vai a cubrir o mantenimiento desta obra? Nos fala dun 70-30, perfecto, pero hasta os 2,5 millóns, porque moito nos tememos que isto vai a ser o gallás do grove, o gallás, unha cousa macrodótica que ao final non vai resultar, por certo, modelos que están a fracasar en outros sitios. E senón, convido ya a todos que asistan á Cidade das Artes e as Ciencias de Valencia, que é un modelo en dimensión que está fracasado. E isto é o que nos queren trasladar. E non, e se xa claro, o que están facendo non é un auditorio. Non é un auditorio. E isto non vai albergar un auditorio. Vostede mesmo dixo en varias veces nos medios de comunicación, a eses que alude, que presentou tanto. Eso é unha sala donde queren recoller un museo, unha interpretación do que é todo o vinculado á carpintería de Ribeira, que aínda estamos esperando que nos dé máis información ao respecto, e que hai unha sala que se pode axeitar para facer actos colectivos, que, por certo, 400 sillas, na Casa da Cultura canto hai 200, aquí estamos a cenar, pois vale. E o Cine Marino tiña 360, e ahora 400. Ai, perdón, 340, ganamos 60, por certo, estos son sillas, aquelo eran butacas, o que é un auditorio. E se ríe, pero iso é moi importante, porque para iso xa estou vendo os operarios do Concello do Grove, xa estamos vendo os operarios do Concello do Grove collendo as sillas da Casa da Cultura e baixándoas para o CICRI para que cada un acto presente. Non, home, non. Nos quere vender cousas que non son. Por qué? Porque iso foi un compromiso electoral, fai 4 anos na platería, que agora están se dando conta que dentro de 60 días hai eleccións.
Hai eleccións, e se Rafael Louzán non ven aquí a cortar algo, dalle un algo, por favor. Por certo, Rafael Louzán, que xa arreglou o GPS do coche, porque durante 4 anos do noso mandato non sabía onde quedaba o Grove. Pero agora gobierna nuestro amigo e hai que apoiarlo. Lamentable. E lamentable, además, o chantaxe á veciñanza. E cuidado, que se Miguelito sigue, tendremos máis cosas. A ver, hombre, por favor. No, no, eso é así. Por lo tanto, sí, señor Pérez, vostede trae aquí ao pleno estas... trae aquí ao pleno estes puntos e, lóxicamente, estamos na campaña electoral. Son vostedes os que traen estas cosas e agora, ainda por riba, nos critican e nos veñen a decir que vimos a reventar plenos. Non vimos a reventar nada. Vimos a decir que isto que nos está proponendo a través do plan especial, isto que é o CICRI, señor Pérez, queremoslle trasladar e decirle claramente que non é o que están pedindo os veciños e veciñas. E, ademais, lle pido, por favor, que nos explique en que vai a consistir esa fase. Por certo, queda un pleno ordinario. Se non me equivoco, queda un pleno ordinario. Espero que todo este procedimiento administrativo de orzamento, licitación, proxecto, etcétera, terá que pasar por pleno, imaginamos, porque entendemos, tal como nos conta, que o promotor vai a ser o Concello do Grove, de tal xeito que a ver todo ese procedimiento que pasa. Por eso lle digo que, debido ás circunstancias nas que estamos, non estaría de máis que esperar ao día 25 de maio e, en ese momento, si desde logo repiten goberno, tuveran a ben levarlo adiante. Por lo tanto, sí que lle criticamos, porque consideramos que no Grove hoxe día hai outras prioridades. E o ciclo, desde logo, non é o que hoxendía nos están pedindo os veciños. Por lo menos, eso é o que percibe o Partido Socialista. E así o decimos hoxe no pleno, que é onde se debaten as cuestións políticas deste Concello. Moitas gracias, señora. Señor Bueno, moitas gracias. Eu, a verdade, que na miña intervención non mencionei o famoso CICRI, porque non é obxecto da aprobación deste punto, pero solamente considerar, igual como lle dixen antes ao señor Bea, que non hai demanda no Grove por un centro de fitness, pois eu tampouco vexo no Grove ningunha demanda dun CICRI. Non vexo que este, pois, nas aspiracións da poboación do Grove a día de hoxe, pois contar cun centro da carpintería de Ribeira. Que, por certo, no Grove existían 4 basteleiros de carpintería de Ribeira, hoxe en día só quedan 2 en actividade. Que mellor museo que eses 2 asteleiros en actividade, e non intentar, pois, xa musealizar algo que ainda está vivo. E que maior museo que era, que o Grove tiña a flota máis grande de barcos tradicionais, tiña varios veleiros, tiña ten un barco de vapor que calquer día o mellor se discute con a familia dentro, e non se move un dedo por nada deso. O maior museo ao aire libre estaba aquí no Grove e non se moveu un dedo por eso, e agora están desperdigados por aí e quedanos un barco de vapor que non se sabe de incerto futuro. Para eso non se move un dedo, pero si se intenta facer algo que ninguén demandou. Vale, apartado ese caso, eu volvo a reiterar, fora da loita política, este plan que se quer aprobar dá edificabilidades, modifica os viais, cambia a fisonomía do que hai agora, implanta novas redes de servizos que incluso van contra un real decreto, un decreto firmado polo señor que ten vostede aí detrás, polo señor que está agora presidindo o goberno do Estado. Vai en contra deso. Eu pídolle aos compañeros concelleiros, vexamos ese documento, pidamos, por favor, aí, efectivamente, hai un informe legal que fai o señor secretario. Eu pido un informe dos técnicos do Concello para ver se esas edificabilidades que se dan e as edificacións que están feitas se axustan. Quero un informe do señor aparellador municipal para que diga que, efectivamente, este plano pues, corresponde ao que hai ou o que se pretende facer. Eu só pido eso, só pido un pouco de sentido común. E antes de aprobarlle isto a Portos, así porque sí, pois abramos e discutamos e miremos se é o mellor plan para o Grove, se ese deseño de viais vai ser o mellor. Porque vostede di isto, hai uns terrenos aí se piden. Non, señor,
cando se fai a festa do marisco, ou se fai a festa do carne, se paraliza o tráfico no Corgo, porque se ocupan viais. Porque se ocupan viais. Se ocupa incluso un heliporto que está para emerxencias. E nos momentos de maior afluencia, que son a festa do marisco, por non se pode empregar o heliporto, porque está ocupado. Ese tipo de cousas teñen que vir reflexadas nese plan. No Porto do Grove é o único porto do mundo donde os barcos pasan polo medio da xente cando se levan polo varadeiro. Eso non ocurre en ningún sitio. Non ocurre en ningún sitio. Os barcos circulan polo medio da xente para pasar ao varadeiro. Todo eso ten que estar revisado, ten que estar visible nese documento. E lles pido un pouco de sentido común. Non aproben este documento. Abran ese debate social. E se é o mellor plan este que hai que aprobar, eu votarei a favor con vostedes. Pero agora mesmo non é o momento de aprobalo. E entón non me dou a culpa, porque este eu, pois claro, puden ver cando puden, pero este documento tiña que estar aberto a toda a sociedade, a todas as empresas, a todos os entes que teñen a súa influencia neste centro do Corgo, que é onde se dispón todo isto. Fíxese vostede que vostede di que efectivamente que isto tuvo publicidade. Pois os señores autorizados, que non son concesionarios, autorizados que teñen os quioscos aí, cando foron a mirar, xa estaban fora de plazo para facer ninguna reclamación. Por lo tanto, vexa vostede que publicidade se lle dou e que se lle dou para que persoas, familias que viven deso, ni siquiera se enteraron e chegaron fora de plazo para miralo. Por lo tanto, eu pídolles un exercicio de responsabilidade polo povo. Provendo o povo, non aproben isto e cando este acorde coas aspiracións deste povo, eu garantizolle que votarei con vostedes para aprobarlo. Nada máis. Ben, o señor alcalde di que está sorprendido pola molestia que suscita o ciclo. Señor alcalde, non debeu estar no pleno no que se presentou o goberno a solicitude o permiso do pleno para solicitar ese crédito para financiar a primeira fase do ciclo en a que Esquerda Unida se posicionou en contra ou todo en contra. Bueno, pois entón non diga que lle causa sorpresa, porque isto xa ven de meses atrás a nosa postura. Por lo tanto, non intente confundir a ciudadanía. Nos votamos en contra, señor Pérez, porque o que é actualmente suelo portuario, que nos entendemos que é zona urbana e que debe pasar a mans municipais en ser desafectada por portos de Galicia, cuestión que non contestaron e que preguntei e que obviaron completamente, agora mesmo onde temos espacios libres, onde temos prazas e zonas verdes, o que se plantexa neste plan é un solar edificable. Desde que se cruza este camiño que pasa por diante do Concello hasta a Rotonda Nova, onde están os aparcadoiros actuais desta beira da praza, hasta onde se sitúa actualmente hasta todo o mariscador, que se plantexa que se mova. Por certo, tamén se plantexa que se mova a cofradía de pescadores, obra que veu o presidente Louzán a inaugurar a todo bombo e platillo fai poucos días o Concello do Grove, pero non que se mova onde está, sino que se poña en paralelo a rúa. Actualmente está en diagonal, digamos que sería facer isto co edificio, o que se plantexa no plan. Aquí modifican esta rúa, modifican a outra, moven hasta todo o mariscador, para poñer en paralelo a cofradía, non modifican a rúa, modifican o edificio. Curioso, non? Esta non é zona para, como dicimos, para instalar para edificar este tipo de edificio. A fachada marítima do Grove ten que ter unha seria recuperación. É algo que hai que contemplar nun plan urbanístico. Pero, polo tanto, un edificio na zona que vostedes plantexan e que, por certo, eso de pescalo ou de vender o peixe antes de pescalo queda moi feo, ese cartelinho aí. Antes, é unha falta de respeto institucional
aos concelleiros que formamos este pleno, non? Porque xa anunciar unha obra cando nin tan sequera teñen o permiso da corporación municipal para poder iniciálo é unha falta de respeto. Unha falta de respeto aos membros electos, polos veciños e veciñas do Grove. Polo tanto, unha falta de respeto a toda a veciñanza do Grove. Tamén nos opoñíamos porque, como dicimos, isto vai ser unha hipoteca para o Concello do Grove. Isto vai ser o pequeno gallás de Miguel Ángel Pérez. Pero non por capricho de Miguel Ángel Pérez, senón por capricho do señor Louzán. Porque, como dixen naquel pleno tamén, e a vostede parece ser que lle molestoulle moitísimo pola actitude que tomou, isto é un proxecto de Rafael Louzán, que veu a presentar nun mitin, como me dixo antes, o voceiro do Grupo Socialista, no, na campaña electoral, e que intentou vender como un auditorio, e que nin tan sequera se atreven a presentarlo como un auditorio porque saben que non é un auditorio. Nos papeles non poden dicir que un auditorio, ainda que vostedes lle queiran ir a vender a veciñanza que é un auditorio. Polo tanto, engano, engano total. Engano total. Vostedes din respecto o que son realmente os usos portuarios, o que realmente deberíamos estar debatindo, e non a urbanización con edificios que nada teñen que ver co uso portuario da Praza do Corvo. Sempre se falou por parte de todos os grupos políticos da necesidade de ampliación do porto pesqueiro do Grove, porque hai un problema de espacio nas instalacións portuarias para o traballo que realizan todos os días os mariñeiros que utilizan as nosas instalacións portuarias. Nesa ampliación había un proxecto que falaba de novo porto pesqueiro, de utilizar o actual porto pesqueiro como porto deportivo de pasaxeiros e para embarcacións tradicionais, que non se contemplan, por certo, as embarcacións tradicionais, non se contemplan as embarcacións tradicionais neste plan de ordenación do porto do Grove. Veñen presumindo dun centro de interpretación da carpintería de Ribeira, pero para quen utiliza día a día e para as asociacións que defenden o uso das embarcacións tradicionais, pois ningún espacio. Vostede di que, bueno, pois que este porto deportivo non se pode contemplar porque non hai ningún proxecto. Pero xa se mencionou aquí, antes, por outros voceiros. Eu recordo moi ben, e vostede ten que recordar tamén, e a señora Filgueira tamén o ten que recordar, e o señor Bea tamén o ten que recordar, porque estivemos todos nunha xuntanza nesta mesma sala cun señor de apelido Campana, presidente de Portos de Galicia, dependente da Consellería do Mar, presidida dunha Xunta de Galicia, presidida por Alberto Núñez Feijó, presidente do Partido Popular de Galicia, o mesmo partido ao que pertence o alcalde desta casa, na que se nos plantexou tres alternativas para a instalación de porto deportivo, ampliación de porto pesqueiro no Concello do Grove. Había consenso, só había un grupo que estaba en contra do que plantexábamos os demais, que era a alternativa meca. A señora Filgueira afirma porque o que estou dicindo é certo. Daquelo, que pasou, señor Pérez? Que pasou? Que claudica vostede ante as exigencias de alternativa meca? Ou é que a vostede lle importa absolutamente nada o que son as instalacións portuarias do Grove e simplemente quere sacar a prisa correndo este plan para dar cumplimento o capricho do señor Louzán e poder colgarse vostede unha medalla con esta instalación que vai ser unha hipoteca para o Concello do Grove, que vai ser como gallás de Fraga, que vai ser unha instalación que se vai a comer cartos que non ten este concello para cubrir unhas expectativas que non son reais, porque non se está plantexando un auditorio para o Concello do Grove. E se está plantexando, pois veña, vamos a construir máis enredo do mar. Nos xa nos opuxemos no seu día a instalación na Praza do Corvo, en zona portuaria, no seu día, da depuradora do Grove. Os informes técnicos dernos a razón, a depuradora do Grove non se está construindo na Praza do Corvo.
A depuradora do Grove estáse construindo nunha zona industrial. Estáse construindo nunha zona que non é o escaparate que ten o povo do Grove para todos os visitantes que nos chegan, que como podes ter de vir, pasan por aquí todos. Pasan por aquí todos. E vostede o que quere é acolmatar a Praza do Corvo. É convertir espacios libres e zonas verdes en solares edificables. Tamén dixo que cando gobernábamos outros non movemos un dedo. Sabes que fixemos outros cando gobernamos? Invertir nos colexios que hoxe en día as AMPAs vemos como están solicitando melloras que non son atendidas por este goberno. Ou vemos como chove na gardería e este goberno non move un dedo. E o que fixemos foi un plan especial de infraestructuras para un centro de saúde en un centro de día no Concello do Grove. Por certo, están os cartos para o centro de día e había unha partida nos orzamentos da Xunta de Galicia de Alberto Núñez Feijóo, do seu partido, para a construción dun novo centro de saúde no Concello do Grove. Que pasa? Había que entregar os terrenos. Que fixo este Concello? Primeiro plano, póñense salarios a todos. Segundo plano, presentan neste pleno para votar abaixo o plan especial de infraestructuras que permitiría construir o centro de día no Concello do Grove e o novo centro de saúde no Concello do Grove. Ante a falta de terrenos, a Xunta de Galicia elimina a partida para o novo centro de saúde no Concello do Grove porque non hai terrenos. Non hai terrenos porque este goberno retirou ese plan especial de infraestructuras. Esas son as prioridades que ten o Concello do Grove. Centro de saúde, centro de día, mellores escolas, e que non dixo obra onde os pais do Grove levan os filhos na gardería de menos de 3 anos. Esas son as prioridades que ten o Concello do Grove. E non os caprichos de Rafael Louzán. Sí, señor. Venga. Non rematei, señor alcalde. Está deixando que remate. E o que pido é que se contemplen, por favor, as necesidades reais dos usos portuarios. E pido unha última cousa. Eu teño coñecemento de concelleiros que forman parte do goberno que están en contra desto que hoxe que se plantexe aquí. E están en contra non porque os coitín por aí, están en contra porque me dixeron en persona concelleiros deste goberno. Eu pido aos concelleiros deste goberno que non comparten isto que hoxe se trae a aprobación a este pleno, que saian do yugo da tiranía de Miguel Ángel Pérez e que voten en contra deste punto. Igual estes concelleiros non se pesan por si, bueno, que era despois de escoitar un pouco a todos os diferentes partidos políticos e seus representantes, quería facer un par de tematización, non? Cando se acaba de decir fai nada, non? Sobre todo docible por parte do Cero da BNG, que non é unha demanda histórica ou unha demanda dos veciños. A ver, os veciños demandan certas áreas, neste caso deportiva, neste caso sanitarias ou de ocio, non? É dicir, cando tivemos un plan E, hai que recordar que o Concello Grove tuvo un plan E, dous plan E, máis un plan de diputación, no anterior goberno, pois non fomos quen de levar adiante estas obras, pero si gastamos tamén en diferentes obras, como foron asfaltados, como foron mercantilizados, ou en Terra de Porto unha pista de xogo, non? Podíamos haber metido nostras cousas, sí, pero bueno, a realidade que se esperaba, aquí tamén teño que facer un pouco polo Partido Socialista, cando di que este partido ou este goberno está facendo campaña, recordar no Faro de Vigo, acórdome, o señor Cacabelos, apareceu ali sin haber consultado nada co BNG, que o que levaba un pouco tamén de terras, facendo a captación das terras, daqui vai ir os edificios, facemos unha presentación tamén, un PowerPoint, xusto antes da campaña tamén, co pabellón, con todo. Cire, agora parece ser que outros teñan que expoñer os seus programas, parece que doi, parece ser que está prohibido. Falamos, eu recordo tamén que aquí veo cando estábamos gobernando o bipartito, o señor Tobinho tamén, fixeron a presentación do Porto Deportivo, me parece que solo é o que prometeron uns, probablemente xuraría que o señor Tobinho tamén veu con música celestial que iba a empezar xa. Si é certo que cando falamos do ciclo tamén tengo que contar que xa non do goberno anterior, Antón Mascato, consellero de Cultura, xa estaba detrás do proxecto do edificio de carpintería de Ribeira. Por lo tanto, o señor Outeiro faga o consulte con seus compañeros porque xa era daquelas. Fai uns anos tamén un motivo de traballo, neste caso, para a Concellería de Cultura que levaba Antón.
Despois fan, non podemos permitir que se nos diga que non se actúa ou non se colabora en absoluto con parte do Concello coa asociación, neste caso con Dorna Meca, o único club local ou sección cultural dedicado a Dorna Cando, tanto a instalación que teñen como club, onde están levando os seus barcos ou invernandos, son as súas instalacións pedidas por este Concello a ese grupo, por tanto non se pode permitir. E recordo yo vostede tamén, señor Lamelas, cando di que no goberno, bueno, usted tamén abandonou, o goberno non se olvide que abandonou, e o gran éxito que tuvo usted na súa faceta gobernando foi descolgar o cuarto do rei. Moitas gracias. Una cosa, una cuestión de algo. Un segundo, por favor. Sí, penso que na miña intervención antes prepaseime dirixéndome a vostede, é vostede alcalde de todos os veciños do Grove, creo que me extralimitei, por tanto, pídolle disculpas, retiro o dito e de verdad creo que non corresponde en este pleno tratarlo como yo traté. Por tanto, señor Pérez, pídolle disculpas. Bien, pois vamos a arrebatar o punto, ainda que vou a facer un par de consideracións, porque creo que o tema está máis que suficientemente debatido, non? O primeiro, que era o último que decía o señor Romeras, as necesidades portuarias, que é o que debería preocupar nesta cuestión, máis que facer mítines, están totalmente cubertas. Repito, estás a recoller no documento os usos dos últimos 50 anos. Os usos e as edificacións dos últimos 50 anos e os usos tal e como os están levando a cabo os todos os usuarios de este espacio. Por lo tanto, eso está garantizado e estará moito máis garantizado a partir da aprobación deste documento, que se lle acabarán a todos eles os moitos quebradeiros de cabeza e terán pues, bueno, as súas actividades e os seus intereses, porque moitos deles son concesionarios de espacios, de edificios aquí, sin problema algún. Con respecto do Porto Deportivo, non vou a repetirlo máis. Non é cuestión, que eso sí que é demagóxico e electoralista, decir que nós non queremos un Porto Deportivo. Ben o saben, que neste momento, me refiro aos últimos anos e debido á situación que estamos a pasar, instalacións deportivas en Galicia, en toda a costa galega, non se levou a cabo ninguna. Por lo tanto, o Grove non foi unha excepción, se están a priorizar en todos os lados as instalacións necesarias para os sectores productivos, e iso se está, ainda que supoño que será insuficiente, como sempre, se está aquí notar no Grove tamén, agora mesmo estamos para o que é a ampliación do dique de abrigo do Porto de Meloxo, pasando xa o que é o trámite de avaliación ambiental, cuestión que permitirá ir en moi pouco tempo e isto é unha realidade porque nos orzamentos de Portos de Galicia deste ano está contemplado a licitación desa obra importantísima para o sector, neste caso Mexilloeiro, e bueno, e tamén para a flota de baixura que amarra en Porto de Meloxo, e esas son as prioridades ahora mismo en todo Galicia. No mundo do mar, cando se abra a veda, por así decirlo, para o tema da náutica deportiva, non se preocupen que aí estaremos tamén perfectamente posicionados, porque curiosamente no plan estratégico de portos da náutica deportiva de Portos de Galicia, dos poucos lugares nos que en Galicia se poden ampliar plazas ou crear plazas, está contemplado nesta ría de Arousa dous lugares e un deles é curiosamente o Grove. Por lo tanto,
Más nada, únicamente, eso sí, porque parece que se pretendeu meter medo tamén a aquelas persoas ou familias que teñen autorizacións na zona portuaria que, bueno, por a circunstancia que fora, non se enteraron ou se enteraron tarde da tramitación deste expediente, pero que non lle ten incidencia en calquer caso de ningún tipo. Non se van a ver afectados para nada, digamos, os seus intereses aí, simplemente renovar, cando corresponda, en cada caso, as autorizacións que teñen neste momento. E, sobre todo, señor Lamelas, só faltaría que usted quixese regular tamén o que a min me causa sorpresa. Faga favor, deixe que esa parte, pois, que a xestione eu. Respeto absolutamente todo e non vou a decir o que pensaba a vida conta da aclaración que xa fixo o compañeiro señor Cacabelos. Por tanto, e remato, as necesidades portuarias e os seus usos están contempladas todas neste documento. Pasamos á votación. Votos a favor. En contra. Abstencións. Moitas gracias.